Jesús, Juan, 66. Jesús, 63. Juan, 69. Sí. Un significado porque, vamos a ver, orgullécenos de que pase por aquí. Temos tamén moitos monasterios onde os peregrinos poden ver, poden recrearse. Aquí e nós, precisamente, sentímonos orgullosos de que pase e gustanos falar con eles e conservar con eles, e sentímonos tamén orgullosos de que pasen por aquí, que non nos pasen de lado. É a miña opinión. Para min o que acaba de decir este home, e ademais que hai moitas cousas que ver, porque aquí, por exemplo, no que é o Concello en Villar de Leves, temos unha iglesia moi bonita que é romana, que hai poucas hoxe por aquí. Temos aí no Castelo tamén unha capilla que ten moi boas vistas. E é unha imaxe do pueblo, que esa xente que vai por aquí peligrando, porque hai xente que vas a dar un paseo e ten uns coeles, ou vas a tes uns contactos con xente que non te conoces. É como se foras todo dunha casa. Eu para min creo que máis ben é unha non é unha obligación, senón unha devoción humana, humanitaria da xente. Para min é iso. Estou moi orgulloso de que o camiño pase por aquí e incluso que se podería facilitar máis facilidades a xente, ter uns albergues acondicionados para que les podan un momento descansar. Non hai un día de rei. Sí, pero Pero ten que estar atendido. Sí, non había ninguén. Claro, senón, entonces eso sería unha cousa moi conveniente, porque claro, axuda moito a esa xente. Algo... Eu creo que o que máis atrae é a cultura. A cultura É o que máis atrae. Todos desean, e creo, eu teño falado con xente, o que fai unha vez repite, porque lle gusta. Que lle gusta, vense cousas diferentes, e gustalle. Eu tamén estou a mesma opinión, porque se non lle gustara non tiñan. Iban por outro sitio que lle gustara máis, non é así, peregrino. Non é conocer un pouco a historia dos países. A consecuencia do camiño, pois moitas xente se decide a salir a ver eso e conoces. Se non por eso non se saldría. É necesario que pase, que miren, porque ademais temos moitas cousas que ver. Temos moitas cousas que ver e moitas cousas interesantes. E gustanos, e aquí a xente é estupenda, o sea que non que todo Dios, todo o que veña aquí é benvido, porque aquí a población cada vez vai a menos. Entonces, cuanto máis movimiento haya, e cuanto máis orgullécenos cando pasan os peregrinos que veñen de outras nacións, que veñen e que podemos, que temos ocasión de falar con eles, orgullécenos para falar con eles e que digan a opinión deles e que gustan. Sí, como estou na mesma opinión, cuanto máis peregrino paso, para nós mellor. Para ila para todo. Que é unha vida para os povos, porque te dan outra imaxe. Pois mira, pasamos por ali, pasamos por... Se non por eso a maioría dos pueblos estarían abandonados. E antes xa pouca xente queda a maioría deles. E gracias á peregrinación, pois van facendo ou cerca ou sitios similares, pois algo de albergues, casas rurais, cousas desas. Bueno, eso é outra. A relación nova, que se sinta mellor, que se sinta acollida por máis xente, moito mellor.